Bueno, señor Puentes, han hablado aquí de diferentes ideas, entre ellas la creación del Ibero de Empresas, ¿no? Una sí, opción más. Eu, primero tamén unha referencia sí. ao que se me dicía, ¿no? Eu creo sí, que o sí. alcalde me entendeu mal, porque eu non dixen que houvese que votar a Eulen, ¿no? Eulen vai a rematar o seu contrato a día de hoxe e terá que sacar a, salir a concurso outra vez ese procedimento, e evidentemente non é o tema do debate de hoxe o mantemento da piscina municipal, pero pola referencia que se fixo, nós nos alegramos que evidentemente se sacara a concurso. Por certo, unha puntualización, a anterior empresa non estaba sin contrato, estaba co contrato caducado, pero a anterior empresa gañou o servizo limpamente nun proceso de adxudicación pública tamén, que é unha cuestión creo que cualitativamente diferente, non? E eu a única referencia que eu lle fixen a Eulen e ao mantemento da piscina é que o Concello, cando falaba de apoiar aos autónomos e de apoiar as pequenas empresas do Concello, da comarca, que son as que xeran riqueza aquí, as que contratan persoas de aquí, pagan os seus impostos aquí, xeran actividade económica aquí, que un podía optar por esa vía ou se podía contratar, evidentemente, nun procedimento como foi o que fixo o Concello de Fene, a macroempresas como Eulen, que realmente, bueno, pois sí, subrogaron aos traballadores que había, pero realmente o beneficio que deixan na comarca realmente e no Concello non é o mesmo, e ademais, como digo, prestan un servicio, eu creo que deficitario, como todo mundo sabe. E, por certo, con respecto aos traballadores están subrogados, pero os traballadores están todos os días protestando, unha boa parte dos traballadores están descontentos. Esa é a súa opinión. No, esa é a opinión, que os traballadores trasladan. Me gusta que o diga aquí na televisión para que o vexen. Sí, pero que é certo, porque xa o decimos no pleno e quedan as actas tamén, os traballadores están, unha parte deles, polo menos, subrogados daquela maneira, en condicións laborais, desde logo, non como as que tiñan. Pero, insisto, ese evidentemente é outro tema. Con respecto á ordenanza fiscal de terrazas para poder promocionar a instalación deste tipo de espacios no Concello, que dinamicen tamén esa actividade económica, me alegro que nos diga que a ordenanza fiscal está a piques de estar rematada, porque no último pleno nos preguntamos por este tema e o que se nos dixo, non sei se foi por parte de vosteu ou por parte do concelleiro de Facenda, foi que as bonificacións fiscais que desde a oposición lle pedíamos que se lle aplicasen aos hosteleiros que tramitasen este tipo de axudas, foi que non se lles iban a aplicar, que simplemente aquilo que estaba contemplado na lei e nada máis. En fin, ninguna bonificación por parte do Concello. Si ahora é así, eu me alegro e que aparte dese precio por metro cuadrado que decía vostede, que haxa un precio bonificado para quen realmente pois instale este tipo de instalacións durante todo o ano. Falou, ¿no? Sí, nos o pedíamos, o que pasa é que como último pleno se nos dixo que non iba a ser así, por eso me sorprende, pero en todo caso me alegro de que señase. En todo caso, recapitulando, ¿no? Eu creo que efectivamente sí que hai medidas que se poden poñer en marcha con respecto ao viveiro de empresas. A mí é abstracto, non me sona mal. O problema é que estou cheo de ver viveiros de empresas por todas partes que son viveiros de todo menos de empresas, non? Que ao final se limitan a poñer un edificio con 4 despachos, pagar o teléfono, pagar a luz e dali non sale nada, non? Si realmente se fai ben e hai experiencias positivas, a mí me parece unha boa idea, pero creo que é unha idea, típica, que está ben, pero que creo que debemos ir a algo máis, non? E con respecto a algo que se decía antes, non? Sobre as nosas propostas, máis a longo plazo, menos a longo plazo, hai propostas a curto plazo, como esa ordenanza de terrazas, como pode ser o que falaba do tema do plan de urbanismo, o que falábamos dos incentivos económicos ao comercio, tal. Pero eu creo que tamén se debe debatir e se debe pensar máis aló, non? E cuestións como as que decía da Oficina de Creación de Empresas, evidentemente non son competencias que se do Concello, pero as podemos debatir, pero hai cuestións como dos microcréditos que son é unha cuestión de capacidade económica, nada máis, non? Os concellos andaluces que están facendo isto están nas mesmas condicións económicas que está a FENE, teñen as mesmas limitacións por parte do Goberno de España, teñen tamén que cumplir o objetivo de déficit e están, achicados económicamente por todas partes, pero buscan unha parte dos cartos para poder facer isto, non? E eu hoxe, estos días, me recordaba, cando falábamos desto, que no orzamento do ano pasado o Concello de FENE destinou, quero recordar que foron algo así como 100.000 euros, me parece que foi a cantidade, ou algo menos de 100.000 euros, que destinou o Concello, a través deses orzamentos, a adiantar a devolución de préstamos que o Concello tiña fixados cos bancos, non? Polo tanto, si eses cartos, nunha situación como a que está o Concello de FENE, que está moi razonablemente saneado económicamente, que non ten grandes apuros para pagar as súas débedas, e eses cartos este ano, en vez de destinálos a pagar aos bancos antes do que lles temos que pagar, os destinamos a dotar estas liñas e estas ideas que podamos consensuar entre todos para incentivar e para reactivar a economía local, pois benvido señe, e con nos, desde logo, se vai poder contar para iso.
Bueno, señor, pero estamos hablando, hemos hablado primero de hasta dónde puede llegar el Concello teniendo en cuenta los recursos económicos que tiene, y después hay otro tema que el portavoz del PSOE antes lo ponía sobre la mesa, que quizás se esté recortando desde el Gobierno Central el poder o digamos, capacidad de actuación a los concellos. Eso también puede ser otra barrera, otro obstáculo. Hoxe en día é o gran hándicap que ten o Concello. Xa é que o Concello non poda pedir créditos, que si se quere facer un investimento ou si se quere facer unha obra importante, non pode pedir un crédito. Pero ese, eu digo claramente, os que estamos aquí aprobamos un crédito para a depuradora fai ben poucos anos, para a depuradora que está en Ares. Si hoxe, pois eu penso que non podríamos facer directamente para mercar os terreos. Non podría Fene poñer aí 300, 400 mil euros para mercar terreos como se fixo daquela, que lóxicamente é normal que vaya a un crédito, que se pague nunha serie de anos e non que se detraiga de repente dun orzamento municipal de 10, 11 millóns de euros, 400, 500 mil euros que o descuadrarían bastante. Esas operacións son as que normalmente, para as que normalmente se utilizaba históricamente o crédito, ahora xa non se pode utilizar. Ahora estamos na posición inversa, que nos ponen un teito de gasto, que é un teito real, que saberá o alcalde máis que nos, por a xestión diaria do Concello, donde o Concello de Fene lle sobra dinheiro, e só ese dinheiro só podía amortizar débeda, débeda que o Concello paga cómodamente, que non ten ningún problema a pagar mensualmente as súas, ou anualmente os seus capitais, os seus intereses deses créditos. Entón, ese sí é un problema gravísimo e é onde nós tamén queremos coñecer dentro do BNG cal é o alcance da capacidade que ten o Concello para tomar medidas, porque, claro, podesenos encher a boca de tomar medidas cando despois a práctica nos amordaza. E o que é curioso é que hoxendía se está dando algo que é xusto ao revés, porque eu nego-me radicalmente a caer na demagoxe, porque non se pode chamar do outro xeito de dicir que é quitar unha empresa para contratar xente directamente. Mire, aquí a cuestión é que é máis efectivo, que é máis eficiente e que é máis xusto socialmente. E iso é o que hai que valorar desde a administración. E eu ponho un exemplo dun concello do Partido Popular que goberna con amplia maioría, que é León. O Concello de León ven de municipalizar a recollida do lixo. Lle quitou a concesión a Urbaser. Se lle rematou a concesión, se lle remataba o 31 de dezembro, e xeron, señores, todos para o Concello. E o personal que traballaba en Urbaser, 200 persoas empregadas en Urbaser, o que lle dixeron ao Concello foi, pero durante 4 anos nos quedamos con o noso convenio, co da empresa privada, imagina, porque claro, estaban anunciando a eliminación de paga extra de dezembro para os funcionarios, e o non querían eles pasar ao Concello xa sin a paga extra de dezembro, non? Entón, chegaron a ese acordo. Durante 4 anos o Concello lles mantén o convenio nas condicións que teñen asinadas coa empresa na que estaban contratados, e o cuarto ano fan un programa de converxencia co persoal laboral do Concello de León. Aforra o Concello de León 7 millóns de euros. 7 millóns de euros anuais na recollida do lixo. Cobrando exactamente o mesmo os traballadores e respetándose con as súas condicións laborais. Que quero dicir con iso? Que non podemos ter apriorismos. Hoxe o Concello de Fene ten unha empresa privada traballando nas instalacións como tiña cando gobernaba o BNG. Unha empresa privada, ganou unha nun momento e agora ganou outra. No medio houve un impas de que efectivamente estuvo sin contrato, pero iso é unha cuestión administrativa máis que de andar botándose culpas de un estudo administrativo que non tuvo que facer no seu momento, teria que facer, e punto. Agora está feito, se fixo por un ano e se fixo mal. E agora volve sacar o Concello por unha cantidad, non vou dicir infinitamente superior, porque non é infinita, pero moi superior, non? Unha cantidad, pois, en torno a 50.000 euros máis anuais, ou 60.000 euros máis anuais, co cal, o que nos decíamos da que esas contas estaban mal votadas, é real. Pero, digo máis, se pode ir a ese modelo? Sí, e nós, pois, non vamos a facer unha oposición, ni moito menos, porque nós temos feito iso. Pero os tempos cambian. Quén nos di que con un 21% de IBE, máis unha marxe de beneficio industrial do 10, 12, 13%, estamos falando dun 33, 34, 35% do coste do servicio, non é nada, non é servicio. Ou son impostos para Montoro, ou é beneficio industrial puro e duro. Ben, quen nos di que nós con esa marxe non podemos facer unha xestión directa a través dun ente autónomo, como existe, que se pode facer perfectamente, un padroado? Estou dando unha idea, porque existe no Concello de Ferrol, o Partido Popular non eliminou o padroado de Ferrol cando gobernou, nin o Partido Socialista, un ente autónomo que tenga o seu personal, que o xestiona e que leva. Se aos traballadores das instalacións deportivas se lle garantizan condicións,
van a poñer algún problema en que se... Dice, eu creo que non se trata de poñer ao traballador no disparadeiro si aquel é mellor. Non, o que temos que facer é xestionar co carto público o mellor posible. E eu, con respecto aos cartos de promoción económica, teño que decir que a Deputación Provincial reduciu radicalmente, que eso sí que é radical, porque foi pola raíz, 80% é pola raíz, reduciu radicalmente a financiación á área de promoción económica, que supliría o Concello co que puido, pero se fixo menos do que se podría facer se a Deputación mantuvera os recursos, non? Alcalde, se hablaba antes de esa, bueno, de la deuda del Concello de Fene, de esos préstamos que el Concello de Fene pues está devolviendo. ¿Se podría atrasar esa devolución para, digamos, destinar fondos a planes o a comisiones especiales como esta, a sus objetivos? ¿O digamos que no se puede, digamos, modificar ese primer plan que el Concello o que el Gobierno local tenía, ¿no? De sanear la deuda. Eu penso que non, porque esos son contratos suscritos, entre outras cousas, eu teño que decir que esa deuda que se está pagando é deuda que ven do ano 2000 e 2001, e eso ten os seus vencimentos e ten os seus plazos, e despois houve unha refinanciación que non recordo ahora en que data debeu de ser, 2003. Pero igual foi no 2003 ou 2004, por aí foi, onde se refinanciaron todas esas deudas, e lóxicamente, pues, como calquer particular, o Concello está sometido pois ao contrato que o ligou con unha determinada entidade bancaria. O que sí quero aclarar, e ademais que creo que se debe deixar ben claro, porque non se poden dicir cousas que son reales, pero que non son completas, que o que adiantou, o préstamo que adiantou o Concello de Fene, pois que estuvo mal feito. Quero recordar que cando chegamos, pues gracias ao plan de pago a proveedores, houve que pedir un préstamo de 390.000 euros para pagar facturas que había atrasadas. E os plazos de amortización foron en 3 anos, e nosotros tratamos de reducilo a 2 anos. Reducindo eso a 2 anos, aforramos sobre 25 ou 28.000 euros de intereses, que, como podrán ver na modificación de crédito que vai para o próximo pleno ordinario, e se verá na Comisión de Facenda, esos intereses se destinaron agora a cubrir en servicios sociais aquelas horas de máis que nos atribuiu, aquelas 400 horas que nos dou agora de máis a Xunta no servicio de axuda no fogar. E gracias a eso, pois se cubreu unha necesidade básica do Concello. E non podo compartir que o adiantar créditos este mal, porque gracias a eso o Concello tuvo un aforro importante. E as amortizacións de créditos e máis os intereses aproximan ahora mismo no borrador que estamos baraxando de presupostos deste ano, pois os 390.000 euros. Claro que o Concello está moi limitado porque ten que pagar préstamos que había de atrás,